O Colexio Cardenal Cisneros ten uns talleres de filatelia. Os estudantes crearon unha colección con material da súa profesora Marila Abad, colaboradora integrante do proxecto Ourense Educa Involucra, contando ademais co apoio da Sociedade Filatélica Miño, Fegasofi e Fesofi. Agradecer ao centro comercial que nos permita difundir esa afición que temos no cole, que temos dende a Sociedade Filatélica Miño, abrila á cidadanía, porque hai moita xente que non conoce esta actividade. Entonces creo que é o mellor punto de encontro onde os encontrades toda a xuventude que vides por aquí. Entón é unha forma xenial de poder difundila. Agradecer tamén á Sociedade Filatélica Miño, porque sin ela non poderíamos facer isto. E, por suposto, seguimos hacia arriba a Federación Galega de Sociedades Filatélicas, que temos aquí hoxe o novo presidente da Federación. É o seu primeiro acto oficial como presidente da Federación Galega. Para mí é unha honra que sexa en Ourense e que sexa nun acto de xuventude, non? Que sexa nun acto destos. Pouco máis vos teño que decir, que vexade esas coleccións que están encamiñadas a conseguir que en Ourense teñamos unha mobilidade sostible, segura e saudable. Podemos ver esta exposición no Centro Comercial Pontevella ata o 31 de maio. Nela aparecen selos de moitos países do mundo e foron tratados como elementos de información para transmitir valores cívicos e respeto. Contentos de acoger esta presentación, agradecerle mucho a Beni y a Marila, en primer lugar a ellos, porque para Pontevella pues es una alegría, un honor hacer la presentación hoy y disponer de esta exposición. Está dividida en dúas partes. A primeira fai un análise das normas que deben cumprir peatóns e vehículos e a segunda fala das causas e consecuencias de non cumplilas. A esta colección súmaselle a Cidade dos nenos e as nenas, realizada por Isabel y Carmo, alumna de cuarto da ESO de Cisneros. Mi colección se trata de la ciudad de los niños y las niñas, que como nosotros los niños queremos que nuestras ciudades estén como organizadas para nosotros, tipo que podamos salir a la calle a jugar o que no haya tanta contaminación por los coches y todo eso. Pues empecé en quinto de primaria con grupos, con el cole, participando en algunas colecciones y luego a partir de esa raíz quise hacer mi propia colección, que fue creo que en primer la ESO o en sexto de primaria cuando empecé con esta colección.